Aqueles eran anos duros pro Deportivo. Anos mediatizados por unha difícil situación económica, expresados no campo en apertas de sufrimento. Pero naquel Deportivo había alguén que pensaba que todo podía ser diferente. No verán de 1992 a Coruña chegaron Bebeto e Mauro Silva e uns meses despois o equipo pasou a alternar cos grandes. A lenda daquel Deportivo cobrou forma un 3 de outubro, logo dunha histórica remontada ante o Real Madrid. Aquel 3 de outubro naceu o Superdepor. Que tal, saúdos? Imos gozar nos seguintes minutos na televisión de Galicia cun enxogo histórico que vai falar de que? Do nacemento do Superdepor. Sitúense, 3 de outubro de 1992, esa é a data na que máis ou menos todos están de acordo na que comezou ese Superdepor, do que tanto se falou. Cando foi? Pois dun partido de Liga, nunha xornada na que o conxunto deportivista, despois de gañar todos os partidos, foi quen de facer unha remontada histórica ante o Real Madrid para gañar o partido. Así que ímolo pasar verdadeiramente ben nos seguintes minutos con este nacemento do Super. E para iso temos uns convidados de auténtica excepción. Comezando polo artífice desde a presidencia daquel Superdepor, don Augusto César Lendoiro. Moi boas. Boas tardes. Tardou vostede como 5 anos en montar ese equipo, desde que chegou ata ese momento. Sí, 4 millón. 3 en segunda, un en primeira e o Superdepor. Coincide con esa data para o nacemento dese Superdepor? Sí, polo menos cara ao que públicamente se destacou, xa desde o primeiro día, foi en esa data, máis ou menos, non? Bueno, había iniciado tamén moi ben a tempada, porque habíamos gañado un partido tamén moi importante para os galegos, non? Con 2-0 o Celta. Habíamos iniciado xa moi ben, despois un partido extraordinario, dos mellores partidos que lle vin o Deportivo, que foi o achegamento precisamente de Maradona a Sevilla, un partido, Nando estará de acordo comigo, que foi do mellor que lle vin o Deportivo. Gañamos un 3, pero podemos marcar 5, 6, 7. A verdade que sí, foi o Superdepor iniciouse ali, sí. No palco, nese inicio de Superdepor, estaba Augusto César Lendoiro. Na banda esquerda dese Deportivo estaba Nando, outros dos nosos convidados. Que tal, Nando? Hola, buenas tardes. Recén chegado a Coruña esa temporada, vivindo, imagino, algo que non sei se imaginabas. No, la verdad que para mí, lo dije y lo seguiré diciendo siempre, fueron mis mejores años deportivamente. Y siempre lo dije de agradecerle a esta junta directiva y al entrenador el poder haber contado conmigo, ya que también se decía que venían jugadores que eran, pues, que en sus equipos pues no eran utilizados, o que eran jugadores que no tenían peso específico de los equipos donde veníamos, y yo creo que aquí nos juntamos un grupo ante todo muy humano, y un grupo pues que deportivamente lo dejó todo en el campo durante los años que coincidimos todos en el Depor. Vamos a repasar polo miúdo acontecido nese partido, a este lado da mesa, os artífices desde o palco, desde a presidencia, en o terreo de xogo, e outro lado da mesa, os encargados de contalo. Por exemplo, un referente do xornalismo deportivo galego, don Moncho Villa. Moi boas. Hola, que tal, Óscar? Radio Nacional, Radio Televisión Española. Supoño que lembras perfectamente aquela data, o que foi aquel Superdepor, aquela temporada, e o que veo despois. Sí, bueno, nos tuvemos a fortuna porque a veces dinos, bueno, que tuvese moita sorte por traballar no que traballastes no momento preciso. Efectivamente, iso é certo, o sea, nos, independentemente de que un fose mellor ou peor, o momento que nos tocou vivir foi absolutamente excepcional. Para vivir no campo e para contalo, porque había sempre cousas extraordinarias que contar, e ademais había que nas comprase, porque todo o que fose Superdepor vendíase cunha facilidade enorme. Entón, claro, o momento que vivimos creo que é irrepetible. Viñamos de outras cousas, viñamos xa do hockey, sí, pouco rodados, a verdade, con Augusto César Lendoiro tamén, pero o fútbol é outra dimensión, é outra cousa, non? Que Lendoiro, Moncho, perdoa, que ese segundo partido ante o Sevilla de Liga, do que el falaba, que xogora tamén o equipo,
Creo que ti tamén estás de acordo en que aí é cando ti viches que podía sair algo grande, non daqueles. Sí, para min ese partido, porque efectivamente o partido de Sevilla foi a segunda xornada de Liga. Sí. A primeira foi o Deportivo que lle ganou ao Celta 2-0 en Riazor, pero bueno, aí era un derbi, entón non sabías aínda ben a dimensión. Pero o partido de Sevilla foi extraordinario porque... Mira, vaya golazo, por exemplo. Sí, o Deportivo ganou un 3, o gol de Sevilla marcou no Conte, o dos Deportivo foron de Fran, de Claudio e de Bebeto, creo. Bueno, o asunto é que eu ali vendo o partido en Sevilla, porque eu estaba radiando o partido, transmitindo o partido pola radio, eu vendo o partido, facíame preguntas e dicía, claro, visto desde a perspectiva de agora, diste, bueno, Mauro Silva é un super... Pero que daquele eu non o conocía, como non o conocía moita xente. O sea, porque acababa de chegar e decías, tipo, será moi bo porque o din. Pero eu non... Pero claro... Era un acto de fe, había que ver. Exactamente, había que ver, porque eu estaba vendo o que estaba pasando no campo, o que decía Augusto, o sea, non só o resultado, as sensacións, o empaque do equipo, a forma de dominar, a forma de entender o fútbol de todo o equipo, e eu facíame preguntas e decía, isto eu nunca vin, a mí isto, desas sensacións que che entran no corpo que distingue, isto é algo grande, estamos vendo algo grande. E ademais ese partido de Sevilla ten algo tamén moi especial, que por primeira vez nos 87 anos daquela, da historia do Deportivo, o Deportivo foi líder, despois que despois foi 94 ocasións, pero saliu líder do partido de Sevilla. Logo veremos como foi quen de manter ese liderado deportivo con esa gran remontada ante o Real Madrid, unha remontada que tivo como narrador para esta casa José Manuel Durán, que tal? Moi boas. Que lembranzas daquel partido? Bueno, daquel partido, eu creo, sempre o dixen, que cando ibas por aí, saben o Augusto, saben Nando, que decían el Coruña. A partir deses anos empezaron a falar do Dépor e despois do Superdépor, é dicir, Deportivo, Superdépor, e a palabra Coruña, que se asociaba co club, pois quedou un pouco desfasada, sobre todo entre os aficionados de lonxe de Galicia que tiñen esa referencia Coruña. Pero eu sempre marquei unha data. Esa que estamos a ver. Estamos a ver, efectivamente. Eu creo que con esa queima do ascenso, fronte ao Murcia, que se queimou a cuberta con aquel foguete que se tirou, aí había unha renovación e dixen, aquí ten que cambiar algo. Era un partido decisivo, ascendeu o Deportivo e agora xa non pode baixar, ou polo menos ten que consolidarse. Costou traballo porque despois desa victoria fronte ao Murcia co ascenso, ano seguinte houve que sufrir unha promoción e salvarse. Pero bueno, empezaron a chegar xogadores moi importantes ao equipo, xogadores que empezaron Liaño, Yuki, xogadores que despois tamén marcaron época. No ano 93 estamos falando de Nando, Aldana ou de Mauro Silva e Bebeto. Xa se consolidou unha gran plantilla. Eu lembro dese partido do ascenso ante o Murcia, que eu xa estaba traballando en Riazor nunha entrevista con presidente, co que está aquí hoxe Augusto de Sarandeiro, que precisamente decía que queimouse o Meigallo. Acabouse nese momento, non? Nunca o pasei tan mal nun campo de fútbol. Mira que o teño pasado mal en un campo de fútbol e tamén moi ben, pero como aquel día ningún, non? Porque a xente todavía hoxe en Albacete, en Murcia, siguen pensando que aquelo foi intencionado, non? Eu nunca pasei tanto medo porque estaba a reventar, estaba o campo por riba do 100%, non? E cando ves aquelo de aquí podese producir unha circunstancia moi perigosa, e tanto medo que efectivamente cando aquelo desapareceu habíase queimado o Meigallo e a partir de aí a verdade é que as cousas foron completamente distintas. Un ano pasamos polo purgatorio, non foi o inferno, pero acercouse, non? E despois a verdade é que foron moitos anos, non? Porque antes falaba Nando, non, de que a xente decía que xogadores de medio nivel, que tal. Non, eran grandísimos xogadores que, o que si é certo, é que a mellor Nando no Valencia, que xa había sido internacional, se non recordo mal, encontrouse tamén con un xogador, un brasileiro pola esquerda tamén, o adestrador pois pensa máis en un que en outro, pero falar de Nando, de Aldana, de Claudio como xogadores de medio pelo, a verdade é que, aunque diría eso, non ten moita idea do fútbol, non? Pero veíamos aí o que pasaba nese ascenso ante o Murcia, despois do ascenso sufriuse a vindeira temporada para lograr esa permanencia, e a partir de aí, e tal e como estaba dicindo o presidente, pois chegaron eses xogadores, bueno, o primeiro, Augusto. Bueno, vemos aí a Lito Míguez daquela, non sei se foi o representante co que ti traballabas ali esos fichaxes en Brasil, chegaron Bebeto e Mauro Silva, e, bueno, aquilo foi algo espectacular. Creo que
Bueno, vamos a ver. Impensable. En realidade, Bebeto estaba perdido xa, non? Estaba perdido, me acordo, de Lito, que efectivamente foi o que xestionou o inicio desas conversas, chegou hasta o último momento, fixo unha labor extraordinaria e tal, pero me acordo que chegou un momento que eu voume para lá porque me dou conta que se me quedo na Coruña non vou arreglar o asunto, e alá nos fomos Luisín e eu, e cando chegamos, que estaba todavía, nos foi a recoller ás 7 da mañá ou algo así, Lito, e xa nos dixo, mira, non hai nada que facer, eu esta noite me vou para a Coruña. Viña con a súa filla en aquel momento, e viña xa de vacacións a Coruña, porque tuvemos unha comida co Vasco de Gama, e o presidente nos dixo que non había nada que facer, que estaba a cousa feita co Borussia, e que non había nada, non? Pero el, efectivamente, veuse para aquí, en Lito, e nos quedamos ali para intentar resolver o problema que parecía insoluble de Bebeto, e outro que estaba moito máis fácil, pero que tamén había que solucionar de Mauro Silva, non? É certo que Bebeto... E despois de 3 ou 4 días de ir e volver a súa casa e tal, a que decide, en realidad, cambiar a idea de todo é Denise, a súa muller. En base, eu lle levaba un collar de sargadelos, el lle levaba tamén un libro da Coruña, e lle decía que Riazor era como unha pequena Copacabana, non? Sí, o que pasa é que chovendo un pouco máis. Chovendo un poquinho máis, pero de bonita, quizá, bueno, pues estamos aí, non? E decidiuse ao final, precisamente, despois de moitos esforzos e dunha situación verdadeiramente curiosa, non? Non foron, obviamente, só Bebeto e Mauro Silva, sabíamos aí en esas imaxes, todos eses reforzos que chegaron para esa temporada que realmente foi histórica, e foi histórica desde o comezo, con todos eses triunfos que conseguiu o equipo nas primeiras xornadas de Liga, foron todos consecutivos, imos ver esa victoria da que falaba antes o presidente ante o Celta por 2-0, despois foron chegando máis triunfos consecutivos en esas 4 primeiras xornadas, e pouco a pouco parecía, Nando, que aquelo podía ir en serio, ¿no? Sí, yo lo que más recalco es lo que comentaba antes. Yo me encontré con un grupo en el cual pues ninguno se sentía más que otro, y yo creo que eso es lo que nos hizo a nosotros llegar tan lejos, ¿no? La humildad la que había en todos los jugadores, fuera Bebeto, fuera Mauro, que yo creo que muchos futbolistas, y más hoy en día, en los equipos pues se da cuenta uno que el peso que específico puede tener, ¿no? Pero yo creo que aquí nos juntamos gente que, como digo, veníamos de equipos a priori grandes, pero que no habíamos tenido a lo mejor nuestras oportunidades, o no se nos había dado la continuidad que cada futbolista necesita. Y yo creo que nos juntamos pues con jugadores que ya venían también, como Luis López Recarte, que era muy importante en este equipo, Claudio, que hacía 2 años que había venido también, y de ahí pues nos encontramos con Yuki, un equipo que bueno, que aunque el año anterior lo había pasado muy mal y había tenido que jugar el playoff contra el Betis, pues yo creo que supo recomponer el equipo y traer los jugadores idóneos para cada posición, y de ahí que renaciera pues ese Super Depor, que yo pues nada, cada vez que hablo de esto pues se me pone la piel de gallina, porque son recuerdos tan bonitos que no me podía imaginar que el Deportivo me pudiera dar tantas cosas, tanto deportivamente como personalmente. Aí estamos a ver o que foron os primeiros partidos desa Liga, os 4 primeiros. Chegou o Deportivo a Moncho con todos os encontros gañados. Bueno, o cuarto deles en San Sebastián, con unha curiosidade, ademais, por primeira vez na súa historia xogou o Deportivo de Vermello, e gañou ese partido, e chegaba de líder ao encontro do Madrid. Non sei, esas sensacións non sei que lembras ti daquela. Hombre, o que lembro daquela é que, vamos a ver, máis que o aspecto puramente futbolístico, o que lembro é que todo o mundo quería saber cousas do Deportivo. Era un produto que se vendía increíblemente, o sea, en Madrid, a prensa de Madrid, querían saber cousas do Deportivo, aquí na Coruña querían saber cousas do Deportivo, todo o mundo quería, tiña unha venta facilísima todo relacionado co Deportivo. Eu que lembro é que foron, polo menos os momentos iniciales, de moitísimo traballo, pero moi agradecido. Entonces, moi agradecido o traballo, mas moi agradecidos nós. Entonces, a mí a sensación que tiña é dicir, joder, estamos construindo algo grande, era o equipo que construía algo grande, pero nós tiñamos que contalo tamén. Entonces, a preocupación que tiña é se nós daríamos o nivel para contar
ese algo grande que estaba sucedendo. E efectivamente sí que demos ao nivel a prensa da Coruña, como despois, por exemplo, a prensa de Vigo tamén o dou, cando o Celta dou un salto de calidad, a prensa de Vigo tamén. Pero era unha responsabilidade importante. Entonces, nós tiñamos a sensación de que efectivamente o equipo estaba facendo algo moi bo, pero que tamén que había que contalo ben. E creo que o bo que o contou o equipo tamén o contou a prensa, non? Durán, contámoslo ben, os xornalistas en Galicia. Pois era fácil de contar, efectivamente. Estamos falando dun equipo que podía ser, daquela quizáis non, no ano 93, aínda en Madrid se veía como un equipo simpático, que podía estar aí detrás do Madrid e do Barcelona, que tal, pero realmente o que non se contaba neses ámbitos, sobre todo de Madrid e Barcelona futbolísticos, era que o Depor era unha alternativa, que podía empezar a gañar títulos, a poñer en dificultades non somente nun partido concreto, sino durante unha temporada os dous equipos teóricamente grandes. Entón xa empezou o Depor a xogar ben o fútbol, porque senón, se quedaba subcampeón como quedou o ano seguinte con aquel famoso penalti de Jukic contra o Valencia, se quedaba subcampeón, pois tiña que gañar unha Copa do Rei. Estaba xa disposto a ser unha alternativa, evidentemente, sen a historia que tiñan os dous grandes, pero era unha alternativa simpática que tiña moitos seguidores. Como digo, xa deixaban de falar de Coruña e falaban de Deportivo ou de Depor. Que imos facer para lembrar o que foi ese partido entre o Deportivo e o Real Madrid? Quinta xornada desa Liga, 4 victorias anteriores, e que nós consideramos que é o nacemento do Superdepor. Pois o que imos facer é ver ese partido, digamos, concentrado, imos ir mezclando, que foi a narración original daquele encontro, aquí con Durán e con Amancio Amaro nos comentarios, e tamén iremos dicindo, pois, desde aquí, desde o plató, as impresións que temos todos nós do que foi aquel partido. Vamos ver esas imaxes daquel Deportivo Real Madrid. O fútbol en Galicia vexan cales son os equipos que poñen en campo tanto Arsenio Iglesias como Benito Flores. Comezamos pola alineación do Deportivo, un Deportivo que aliña a Liaño na portería, co número 2 a Mariano, co número 3 a Nando, co 4 a Rivera, co 5 a Jukic, co 6 a Mauro Silva, co 7 López Recarte, co 8 Albistegui, co 9 Claudio, co 10 Fran e co 11 Bebeto. Por parte do Real Madrid, Jaro vai estar na portería, co número 2 Rocha, co 3 Lasa, co 4 Nando, co 5 Sanchís, co 6 Hierro, co 7 Villarroya, co 8 Michel, co 9 Zamorano, co 10 Prosineski, co 11 Luis Enrique. Parece que o Real Madrid vai xogar, por chamarlo de unha maneira, un 4-4-2, cunha zona presionante, pero... Bueno, eu non diría tanto. A mí me da a impresión que el hecho de que juegue Luis Enrique es para que trabaje más en medio campo. Es decir, que es otra de las causas por el que el Madrid no quiere irse de vacío. Mientras que jugando Butragueño, jugaría Butragueño y Zamorano muy arriba, muy estáticos, y busca un jugador más trabajador en medio campo. Aí vai o primeiro balón, Nando diante de Mauro Silva, o rexeitamento de Albistegui, Mauro Silva, balón cara a Bebeto, Fran, primeiro balón que toca Villarroya, hoxe como ven vostedes, como dicía Mancio ao principio, con número 7, que non é habitual para este xogador. Aí está o Deportivo na banda esquerda, Fran que corre cara ao balón, Rocha, o brasileiro, o que controla, Nando. Aí vai Luis Enrique a saltar, pero saltou máis Rivera. De novo, o Deportivo en posesión do esférico. Fran que non chega, Bebeto. Pois pouco a pouco imos escoitando a esa narración original, co permiso de Durán imos cortala de cando en vez para facer aquí os comentarios pertinentes. Bueno, nos primeiros minutos do partido, bueno, o que sí que se respiraba era ese ambiente en Riazor que, bueno, que xa pouco a pouco estabas acostumbrando na Coruña a xente a encher o estadio, a vivir ese tipo de ambientes, pero claro, non tan arriba na táboa clasificatoria, non? De líder de primeira división. Non sei como viades vos desde o terreo de xogo, todo aquilo. Hombre, yo la verdad que venía de un club como el Valencia, que bueno, que también se esperaba que muchos años de estar siempre intentando ser la alternativa como fuimos nosotros. Y bueno, me sorprendió en el aspecto que vuelvo a decir, hicimos un grupo impresionante y nosotros a la hora de jugar un partido, yo creo que la intensidad con la que jugábamos y sabiendo cada uno lo que tenía que hacer, yo creo que era lo que nos daba a nosotros fuerza y alas para cada encuentro, pues como no, darles esas alegrías a esta afición que tantos años llevaba detrás de ello, ¿no?
Continuaremos comentando no plató. Imos a escoitar que pasaba neses momentos no estadio de Riazor, porque algo pasaba. Luis Enrique supo desplazarse para quedarse solo. Aí está o balón. O Real Madrid xogando agora por medio de Michel, Sanchís. De novo Michel, intervención de Nando, Bebeto. Sanchís recuperou, Michel, Luis Enrique, Michel. Aí vai Michel moi ben, salvando varios xogadores. Non puido entregar en condicións a Iván Zamorano. Jukic, acosado por Zamorano. Fran, cortou o Real Madrid. Hierro e Michel. Atención a Hierro, a posición é correcta de Hierro. Gol. Acaba de marcar o Real Madrid o primeiro tanto do partido en xogada de contraataque, 21 minutos e medio. Entrou perfectamente Hierro desde atrás, a posición era correcta. Zamorano estaba quizáis máis adiantado, pero Michel buscou a Hierro e Hierro logrou o primeiro tanto do partido. Es el jugador de más visión de juego, el Michel. Es decir, estaba Zamorano en fuera de juego, no le dio la pelota y esperó la penetración de Hierro y lo ha visto perfectamente y el pase fue medido. Liaño se tiró bien, ¿no? Pero iba la pelota rasa y muy tocada. Bueno, complicábase a cousa con este primeiro gol do Madrid, pero, bueno, de momento, tranquilidade, non? Sí, bueno, además marcou un dos homes máis odiados ou máis asubiados precisamente Hierro, verdad? Fernando Hierro, mira que foi asubiado. Un partido de Valladolid de Copa. Lembro aquel partido de Valladolid. De Copa, sí. A entrada de Hierro. A Ramón. As entradas. Bueno, ben, efectivamente. As entradas de Hierro a Ramón que saliran... Ramón o lateral zurdo, que non hai que confundir con... Co que chegou despois, sí. Co que chegou despois, que foi a primeira fichaxe estelar do Superdepor, por decirlo de alguma maneira, e que se lesionou na pretemporada, precisamente, que non xogou prácticamente nada. Non, se lesionou en Sevilla. Valladolid. En Valladolid contra o Sevilla. Sí. Contra o Xogando co Sevilla, Sevilla. unha entrada moi forte, a fractura de toda... Mirad esa falta que vai chegar agora porque vai pasar outra vez algo importante en Riazor. Enseguida volvemos cos comentarios aquí en plató. O lanzamento directo pode ser cara a portería do guardameta deportivista. Parece que xa Prosineski deixa a Fernando Hierro. Vela aí o lanzamento, atención. Que balón axustadísimo ao pau esquerdo e que intervención feliz de Liaño, evitando o segundo tanto. Ha tenido unos grandes reflejos, ¿eh? No es fácil un tiro como el de Hierro que le pega potentísimamente y además por donde iba colocado. Los reflejos y la estirada que ha hecho. Atención, gol. Gol, segundo gol, parece que non hai fora de xogo. Iván Zamorano acaba de lograr o segundo tanto deste partido. O Real Madrid que se pon en clara vantaxe. Deportivo 0, Real Madrid 2. Estamos no minuto 25, aí está Michel rápidamente buscando a Zamorano no segundo pau e o cabezazo do chileno que pon o 0-2. A verdade é que as cousas non podían ir peor. Están comentando aínda Durán e Amancio Amaro, que era o que facía os comentarios á xogada anterior, e chegaba ese segundo tanto. Bueno, que máis que menos, non sei, Augusto, se ti desde o palco dicías, bueno, acabouse xa isto deportivo, do Superdepor, o Madrid chega para poñernos no noso sitio. Non, despois de tantos anos como levaba eu, nin ganando 2-0 pensabas, en menos o Madrid, non? Que poderas estar por diante para sempre no marcador, nin tampouco perdendo 0-2, iban máis ou menos 20 e tantos minutos, 30 minutos do primeiro tempo, e sabías que tiñas aí moitísimo potencial ofensivo. O Deportivo, unha boa señal era que precisamente Bebeto ese ano foi o máximo artilleiro do fútbol español, e o segundo foi Zamorano, precisamente. Sí, pero tamén é certo, Augusto, que viñamos da historia, de sempre na historia, excepto posiblemente no ano 59-60, que foi cando o Deportivo foi subcampeón de Liga, viñamos dunha serie histórica de que cando perdías co Real Madrid 0-2 na casa, acababas perdendo seguro. É dicir, había moita xente que eso ainda non o tiña asimilado. É dicir, que eso podía suceder o de levantar un partido así, que despois levantáronse máis. O sea, houve moitos máis días históricos en Riazor, non? Pero, bueno, o normal era perder. Era difícil, pero o Deportivo deu 49-50, tiña pouco que ver co Deportivo desa... E máis, non chegou a ser... Efectivamente, o Deportivo do 49-50, con a presidencia precisamente de un home tamén histórico do xoquei a patins, como foi o pai de Javier Chaver, Daniel Chaver,
Tuveron moitísimo mérito, o que pasa é que ese foi un ano. O ano anterior o Deportivo non estuvo a ese nivel, o seguinte tampouco, pero a Orquesta Canaro, que foi o ano seguinte, si marcou tamén unha pauta no fútbol español. Pero por exemplo, no 49-50 o Deportivo puido ser campeón de Liga, xogoulle a última media hora do último partido de Liga, pero non chegou, non foi líder en ningún momento do campeonato. O sea, o primeiro liderato foi na temporada 92-93. Eso foi o primeiro liderato que despois xa... Perdón, Moncho, que hai unha sustitución aí tal como estaba o partido. Sustitución clave. Este cambio, digamos que cambiou o partido, valga a redundancia. Entre Aldana, que xogaba os seus primeiros minutos en Riazor, xa participara no partido anterior, bueno, supoño que aí ese retoque foi tamén axudou despois a que o partido cambiara, non? Sí, además lo que comentábamos, que el hecho de que nosotros no sentíamos ninguna presión a la hora de jugar, eso nos hizo también a nosotros llegar tan lejos, ¿no? El hecho de que te venía el Madrid o Barcelona, para nosotros eran partidos especiales que decías que no tenías nada que perder y sí mucho que ganar, ¿no? Y así es como yo creo que nos hicimos fuerte, ¿no? Pensando en que cuando salíamos no teníamos ninguna presión por tener que ganar los partidos, ¿no? Pois continuaba aí o xogo de momento con esa vantaxe do Madrid, un Madrid que, bueno, intentaba, lóxicamente, facer o seu xogo parando o partido. Chegaba moi presionado tamén o Madrid, hai que dicilo, con Benito Floro no banco, despois dunhas xornadas nas que era xa discutido desas primeiras tiradas de Liga. Non sei se pensaba el que o ano despois anterior o Madrid e o Barça, os dous se pasearon en Riazor, sí. pero se pasearonse ben. Sí, un paseo. Paseo. Quen lle iba a dicir ao Madrid que durante 16 ou 18 anos, non sei cantos, non volvería a gañar en Riazor, non? Unha serie histórica para aquel este Madrid, estamos falando dun Madrid que, bueno, daquela bullo ese partido non xogou ese partido xa. Estaba Jaro na portería, pero bueno, tiña a Rocha, Chendo, tiña a Sanchís, tiña a Nando, tamén outro Nando. Rocha ahora, que non ven o caso, pero que, bueno, que é un dato Rocha. curioso, Ricardo Rocha é socio de Almiña, de Todé, que foi unha persoa que trouxe moitos xogadores ao Deportivo con Torcal, en este fútbol indoor. Son socios e son os que levan o futuro do fútbol indoor, penso que para o mundo. Rocha foi o que aconsellou, estábamos a ver pasar de cando en veces as informacións por aí debaixo da pantalla, foi o que aconsellou a Aldana chegar ao Deportivo, cando menos Aldana se que o di, non? Que Rocha lle dicía, pero ti sabes o equipo que están montando ali, Lendoiro, que trouxo Mauro Silva, que trouxo Betos, vai ser un equipazo. E Aldana convenceuse e chegou tamén ao Deportivo. O ano anterior, precisamente, Donato encontrase con Mauro Silva en Riazor, que estaba Mauro Silva de incógnito, porque aínda non se sabía se o Deportivo non se mantiña en primeira, non podía vir Mauro Silva. En ese momento lle pregunta, se encontra nos vestuarios, ti que fas por aquí? É que veño a xogar no Deportivo, seguramente veño, pero ti sabes a onde ves? Quen lle iba a decir tamén a Donato, que poucos anos despois foi un home importantísimo no futuro do Deportivo. Hai outro futbolista que decía antes Nando, que creo que me parece que foi Moncho o que dixo, aparece Mauro Silva no palco, novo xogador do Atlético de Madrid. Do Atlético de Madrid. O Atlético de Madrid pretendía Mauro Silva. Tiña no Deportivo. Un home como Mauro Silva non podía vir ao Deportivo, non? Pero sí que había informacións nesas épocas nas que o Atlético de Madrid mostrábase moi interesado en Mauro Silva. Sí, bueno, porque máis... A Roma tamén. A Roma era o que tiña máis avanzado. Claro. De todas formas, hai, aparte de Mauro, de Bebeto e de Aldana, hai un futbolista que todos coincidiu antes en Nando, que todos coinciden en que foi clave fichalo, que foi Luís López Recarte, o sea, que foi clave no vestuario, o sea, absolutamente fundamental. Ademais, un gran xogador. Sí, bueno, pero se cadra estéticamente, para moita xente non era o futbolista virtuoso que sabe facer un montón, pero que todos coinciden, polo que decías ti tamén antes, Nando, que Luís foi clave no vestuario, en que o vestuario estuvese unido. Moncho, íbamos con outro momento importante e despois continuamos? Perfecto. Jukic, Claudio, atención a ese balón, Aldana, posición correcta de Hoy se le fue. Bebeto, sigue Bebeto, pode marcar aínda, gol, marcou Bebeto, e o partido que se pon máis interesante para os seguidores deportivistas tras esta acción de Adolfo Aldana, culminada polo brasileiro Bebeto.
Parecía que se lle iba a Mancio, pero era un hombre de moita Sí, ha calidad. sido de una habilidad asombrosa. Luego es una de las características de Aldana, es decir, es un jugador que parece que la pelota no le va a llegar, pero es un hombre con una pierna tan larga, que es sorprendente cuando mete el pie y ves lo inesperado que es que le ha robado el balón. Y en el caso de Bebeto, yo creí que en el momento que le entraba al portero, que se iba a tirar, y iba a ser penalti. Arriesgó, fíjate, ahí si se tira, pita penalti. Y el ángulo de tiro no era muy bueno, aunque aquí en la repetición se ve, pero en el momento de la acción... Pues ya está, Esto puede ser bueno para todo, ¿no? Para el fútbol, para el espectáculo. Agora Prosinesky, o primeiro na amonestación, primeiro cartón amarelo. Pero esto más que el gol en sí es para levantar la moral, porque el Deportivo estaba apagado. Decía Mancio Durán que se lleía o balón a Bebeto, de eso nada. Non, Bebeto tiña... Na área era mortal, é dicir, era un xogador que medía perfectamente. Son eses homes que saben exactamente onde vai caer o balón na área, que non hai moitos dianteiros desas características. Moncho, que te cortei antes, recarte, importantísimo, decíamos, e o corroboran tamén Nando e todos, ¿no? Sí. Pero bueno, era un xogador que foi un traspaso importantísimo da Real ao Barça, e o Barça cando pasa aquí tamén cobra por ese traspaso, e ven como un xogador internacional, é dicir que aparte despois como compañeiro e como home de raza e tal, desde logo non tiña precio, non? Eso está claro, non? Pues, o que sí está claro que este gol cambia un pouco que eran as sensacións que se estaban a vivir ata ese momento no partido, e no terreo de xogo Nando sí que se aprecia que cambia totalmente a situación, as circunstancias, ¿no? Sí, además se ve que incluso con el 0-2 nosotros no bajamos los brazos y seguimos insistiendo y creyendo en nosotros, ¿no? Que era lo importante. Nosotros desde un principio sabíamos nosotros lo que podíamos hacer y hasta dónde podíamos llegar, y esa fe creo que es la que nos hizo que llegáramos pues, a estar durante tantos años entre los mejores, ¿no? El hecho de que también pues, muchos hasta se acordaban del 11 inicial, ¿no? Sí. Que yo siempre digo que no solamente los 11 inicial, porque una plantilla la componen 18, 20 o 22, y durante la temporada, por bajas de lesión o tarjetas, todos somos importantes. Yo creo que lo importante es que en ese momento el grupo que había de 18-20 estábamos muy unidos, y saliera quien saliera, el equipo siempre daba la cara. Lo que pasa é que sí que é certo que denos unhas circunstancias esa temporada que poucas veces se dan, como que sí que ese 11 que diste que a xente se sabía de memoria, porque a verdade é que non había ni lesións nese equipo. Nese equipo non se lesionaba ninguén. Sí, la verdad que nos respetó, y eso es muy importante, ¿no? En cualquier equipo, ¿no? El hecho de tener continuidad, un 11, pues para algunos no es agradable, ¿no? Pero si te toca a ti jugar, pues sí que es agradable, y hace pues que, bueno, que esa conjunción que se veía o esa perfección que había a la hora de darnos un pase, es que ya a veces ya ni mirabas al compañero porque sabías dónde iba a estar tu compañero, porque jugábamos a veces, yo creo que ya robotizados, ¿no? Sí, pero de todas formas neste partido que estamos vendo no Deportivo Real Madrid, a alineación inicial do Deportivo foi máis defensiva. Moi non. Hombre, estaba xogando Mariano por unha banda, e López Recarto por outra, e tres centrales. O sea, pero tres centrais Mauro Silva por escoita, pero xa xogou moitas veces con tres centrais. Pero el problema tamén es porque Adolfo no venía de estar en condiciones, y por eso Mariano e Recarte no lateral. Sí, amarrou un pouquiño Arsenio. Despois saliu Aldana por Mariano, creo que foi. Sí, foi o cambio. Pero fíxate nunha cousa, a alineación tipo da que estamos falando, aquí, Liaño, que ademais foi o menos goleado ese ano, López Recarte co 2, Nando co 3, Rivera co 4, Albistegui co 5, Yuki co 6, Franco 7, Mauro Silva co 8, Aldana co 9, Bebeto co 10 e Claudio co 11. É dicir, estes xogaron todos 37, 30 moitos partidos. Sí, pero eu falo deste partido en concreto. Mariano por Aldana, é un exactamente, pero eso cambiou, pero a entrada de Aldana e que a sustitución de Aldana cambiou o partido. Volver ao modelo de equipo que tiña. Tampouco que Floro fose moi ofensivo neste partido, incluíu a Luis Enrique na alineación en vez de Butragueño, Lase Villarroya nos laterais. Tampouco que chegara moi confiado para enfrontarse ao Deportivo. Home, xa, pero tiña xogadores de moita calidade, Estamos falando dun Madrid que evidentemente non estaba nesa temporada xogando ben ao principio, pero... Pero un momento, porque vendos a estes equipos agora mesmo no terreo de xogo. Daquela quizáis non, porque non teñamos esa perspectiva. Claro. Pero agora mesmo vendo este partido, eu non sei onde había máis calidade para min, nos que van de branco azul, Sí, no Depor, despois, sí, claro. Falamos de que as fichaxes foron
bueno, aí Augusto César Lendero algo pode decir, pero foron espectaculares, foron medidas cunha precisión impecable e que se axustaron perfectamente a calquera sistema. Era un profesional do fútbol, Nando. Ti ves agora este partido coa perspectiva dos anos, aí había máis calidade? No Deportivo. Hombre, lo que estaba claro que el respeto era muy grande por mi parte hacia el Real Madrid. Nosotros siempre hemos visto pero es otra cosa, al Real Madrid y Barcelona como un premio y sales, como te he dicho antes, con la mentalidad de que sabes que no tienes nada que perder y mucho que ganar, ¿no? Y más en esa época cuando el Deportivo había resurgido de haber podido descender, que la promoción no descendió y no se sabía qué equipo podía salir durante la temporada o cuajar como iba a cuajar. Yo creo que salió todo redondo en el aspecto de, como tú muy bien has dicho, las lesiones, siempre hubo una continuidad en un 11 y los que luego salían porque había alguna sanción o algún jugador que no podía jugar, cumplió al 100% y yo creo que eso porque en el vestuario había una piña muy, muy grande y que ninguno se creía más que otros, que eso también para mí fue muy importante, encontrarme con gente que, bueno, que yo a veces, pues, sinceramente yo no sabía quién era Mauro Silva o Bebeto. Bebeto sí, pero Mauro Silva no. Casi entonces, claro, me encuentro en un vestuario con un tío así de claro, tan profesional y tan humano como Mauro Silva y luego como Bebeto, que yo creo que también fue muy importante que un jugador de sus características en el vestuario se sintiera uno más. Está acabando o primeiro tempo, imos ver ese descanso. Pero en falta. Aldana, Frank, Nando. Aí vai o lanzamento longo. Foi Nando, o madridista, o que rexeitou. E López recarte. Estamos vendo a repetición da acción anterior, na que golpea a cara de Roche ese balón. Mauro Silva. Albistegui. O final dos 45 minutos cando pasaban 37 segundos do tempo regulamentario. Estamos con Bebeto. Bebeto, un gol para a esperanza. Eu acho que tomamos 2 gols quando a equipe estava melhor dentro de campo. Vamos continuar lutando para a gente, quem sabe, empatar e virar a partida. Gracias, Bebeto. Sorte para a segunda. Gracias. Que cruel é o tempo con algúns. O entrevistador estaba en plena forma tamén. Estaba en plena forma, daquela sí. Non podemos dicir o mesmo anos despois, seguro que Bebeto, bueno, seguro non, sí, porque o vemos que está nunha forma espléndida. Bueno, aí chegaba o partido de descanso, Augusto, Tino Palco, ali imagino co presidente do Real Madrid, bueno, un pouco vivindo o que era ser líder de primeira división, que non sei como se veía nese momento. Bueno, a verdade que todas as cousas as tomei con moitísima normalidade. Primeiro, pensabas que podía ser non flor dun día, porque o equipo daba pé a pensar que efectivamente era un gran equipo. E así o demostrou sempre, non? A prova foi que despois, non sei, perdemos a Liga por 3, 2 ou 4 puntos. O sea, é que o Deportivo nunca foi cuarto na Liga. Sempre foi primeiro, unha vez, por desgracia, penso que podemos ser algunha vez máis, pero 3 ou 4 veces na nosa época segundos e outras 3 ou 4 veces terceiros, sempre no podio, é dicir, o cuarto nunca na época nosa non chegou nunca, non? E cando pensas eso, na época esta, precisamente, de Nando, por desgracia, non había Champions, non? Porque se non hubiéramos xogado 5 ou 4 anos máis Champions, non hubiéramos xogado 5, senón prácticamente 10, non? Eu estaba convencido de que era un equipo, bueno, como ben di Nando, decir, todo o que viñese era bo, non? É dicir, non estábamos pensando, temos que ser campeón de Liga. Eu o que sempre pensei é que tiñamos que poñer toda a ilusión en ser campeóns de Liga, sin ter a obriga de ser campeóns de Liga, pero pensando que podíamos ser. Eu penso que en algún momento escurrimos o bulto un pouco, non? No sentido, é dicir, bueno, pois a mellor non estamos tan preparados como para ser campeóns de Liga, nos queríamos dar a nós mesmos un pouco de forza en ese sentido. Bueno, a mellor aí perdimos como sempre facemos en Galicia, non? Os galegos que sempre, bueno, xa veremos, que no fondo
pensas que non é así, pero non o dis. É o mellor, así é como non o crees, non? Porque eu estou convencido que xustamente debimos de ser algún ano máis campeóns de Liga, sobre todo ese equipo mereceu, e non o conseguiu, claro. Ese equipo me refero a esa época, non? Despois o fomos na época de Arseno non pudo ser, a época de Irureta sí, non? Pero curiosamente, na 92-93, na 93-94 tamén, os partidos valían 2 puntos daquela, non valían 3 como agora. E o Deportivo acabou con 54. O Barcelona foi campeón con 59, o Madrid con 58, quedou segundo, que foi unha das ligas que perdeu o Madrid en Tenerife, unha delas. E, curiosamente, a progresión do Deportivo, se fose Liga de 3 puntos, iríase a 76. Cando o Deportivo foi campeón de Liga con 69. O sea, que o que dis de que o Deportivo mereceu o título de Liga é certo. O sea, por punto. E na seguinte, na do penalti de Jukic, a progresión sería de 78 puntos. Esa penso que non era o Barça, perdimos nós. Sí. Sin embargo, non sei que pensades vos. A min gustaba futbolísticamente máis o equipo desta temporada que o da temporada seguinte. Desenvolvendo o fútbol. Non sei, ti, Nando, desde o terreo de xogo, como vistes? Hombre, luego vinieron jugadores muy importantes como Donato, como Manjarín, y yo creo que... O cadro de xogadores era máis completo, evidentemente. Sí, claro. Luego se hizo una plantilla mucho mejor, más fuerte, ¿no? Sí. Porque sabemos que, bueno, que si se iba a exigir tanto de un equipo, pues para exigir tanto a un equipo, pues tienes que tener, como yo digo... Quizás isto que digo tamén está motivado un pouco pola novidade de ver o Deportivo tan arriba, y también creo desenvolvendo ese fútbol. Para que hubiera más competencia en los puestos, que eso yo creo que es importantísimo, para que nadie se acomodara y pensara que él iba a jugar siempre todos los partidos, y yo creo que... Viene Boro tamén, non? Sí, viene tamén Boro. A plantilla é moito... Mellorou moito. Y yo creo que mejoró, pero claro, yo vuelvo a repetir que yo creo que ese año fue el que se nos fue de las manos. Sí, porque en la temporada esta 92-93 estaba en la plantilla ainda Sabino Bilbao. Estaba Antonio Doncel. Estaba Villa, estaba Mújica. Estaba Joaquín Villa. De feito, Mújica xogou. Sí, Mújica sí, Mújica que, bueno, despois tuvo bastante mala suerte, tuvo un accidente gravísimo, estuvo entubado un montón de tempo e finalmente falleceu, non? Pero a estaba diferencia... Kiriakov, que foi clave na eliminatoria contra o Betis. Anterior, na eliminatoria do Betis. Exactamente. Pero a plantilla era mellor a do 93-94, eu creo que era... Era máis completa, moito máis amplia. Como dicía Nando, con máis experiencia, con recambios completas, sí. Bueno, que xa se xogaba en Europa daquela, claro, xogouse a UEFA, había que ter máis xogadores. Que non sei se era un plan preestablecido neste caso por Lendoiro, polo presidente ou pola xunta directiva, de ir millorando ano a ano o que se podía dentro das posibilidades para ir chegando cada vez a máis obxectivos. Eso sempre foi. A prova é que nunca fixemos o máis mínimo intento de traspasar a ningún xogador. Non sei se despois, polo que despois se di, se fala e tal, aquelo foi bo ou foi malo. O tempo dá ou quita razóns, non? Pero se vendes, traspasas e non xogas con o equipo como se estaba a xogar, é normal que non houbera ese nivel que tiñamos, non? Porque penso que foi extraordinario, o sea, o nivel do Deportivo desa época en todos os sentidos. Bebeto nese ano lle marca un gol a todos os equipos, me parece que menos o Valencia ou algo polo estilo. E termina, efectivamente, sendo o máximo goleador da Liga Española. Menos goleado. Liaño menos goleado, pero o Liaño menos goleado foi varios anos. Por eso digo, pero é dicir que a defensa do Deportivo tamén funcionaba moi ben. Porque Bebeto despois, a mellor lle marcaban máis goles, cando marca 5 goles, cando marca 3 goles e tal, pero xa non iba 1 a 1 como precisamente foi na época esta que foi extraordinaria. O Madrid repartía, estamos a ver aí. Y ese me la llevé yo. Ese me la llevé yo, ¿no? Era que ti quen te manda, solta o balón. Sí, ese me la llevé yo. La patada, no la tarjeta. Sí, estaba Nando. Bueno, Sanchís tamén entrou ben. Por detrás, os dous pés... O Madrid tiña un super equipo, pero un super equipo. Tiña, aparte de, creo que menos Pardeza, a quinta do Buitre completa. Aí estaba, sí, aí non xogou Butragueño, pero estaba. Sí, pero estaba Sanchís, estaba Martín Vázquez, que non xogou tampouco. Pero aparte de eso, estaba Luis Milla,
Milla, efectivamente, Luis Enrique. Luis Enrique do Barcelona. Prosinecki tamén. Sí, Prosinecki tiña unha plantilla, estaba Bullo, evidentemente. Bullo, o que Bullo xa tiña 34 anos, pero tiña unha plantilla extraordinaria, o Real Madrid, unha plantilla de un... O sea, que a Vitoria... tiña Alfonso Pérez, suplente de Zamorano. Entrou despois no partido, Alfonso, no segundo tempo. Estaba Alfonso, que despois tamén foi internacional, quer dizer que xogadores tiña de moita calidade. Pero, bueno, Benito Floro traía un sistema, eu creo que traía estes sistemas máis tácticos, equipos como Madrid... Por eso digo, non era superior, individualmente... penso que non era demasiado superior, ni moito menos o Madrid o Deportivo. Non, eu penso que tampouco. De feito, nun campeonato como este... Falando un pouquiño de xogadores e tal, bueno, a proba foi despois incluso, non? Que xogadores que chegaron, que non habían chegado a ser internacionais e que no Deportivo chegaron a serlo de unha maneira, o caso de Aldana, o caso de Claudio. Fran non sei se en ese momento había sido ou non había sido todavía internacional, pero bueno, o sea, foi despois. Un Fran que estivo a piques de ir ao Madrid, precisamente. Mira ti como cambian as cousas. Estivo no Madrid. Non, estivo no Madrid, pero sin non chegou. Como foi aquelo, Augusto? Vaya operación aquela. Como foi aquelo? Me quedei eu, ti había sido, claro, estabades en Brasil xogando o Vasco de Gama o homenaxe a Roberto Dinamita. Que marcou este señor un gol en Maracaná, por favor. Marcos Vales, outro. Marcos Vales ou outro, sí. Sí, señor. Partido que durou 4 horas. 4 horas estiven narrando ese partido. Eu non vin no Sambi, me acordo, a televisión do partido de madrugada, era, en España. Precisamente ese día firmouse en Madrid por 260 millóns de pesetas, o sea, a volta de Fran, cando Fran non había salido nunca do Deportivo, non? Pero ao parecer había firmado un contrato tal, precisamente parece ser que incluso no Pazo de Mariñán, na época, uns anos antes, con un partido do Real Madrid, ali no Teresa Herrera e comida ali no Pazo de Mariñán, con algunhas persoas que despois pasaron a boa historia do Deportivo cando fixeron moito dano, non? Pero bueno, sí que efectivamente foi ese o precio, estábamos todos encantados. A verdade que, a pesar de ter que facer o desembolso ese de 260 millóns, habíamos quedado con un partido que o Madrid tiña que pagar todos os gastos a beneficio dese feito. O fixamos en Málaga, partido en Málaga, xa o ano 95, xa con Tosac de adestrador, e curiosamente, con outro dato importante, cando Yuki me pide a min que non faga uso do acordo que habíamos chegado, e despois termina marchando Valencia. No descanso do partido, Madrid Deportivo, que bate o Deportivo o récord de recaudación precisamente en Málaga. Eu sempre dixen que o negocio era comprar o Málaga. En aquel momento o Málaga estaba en terceira división. Estaba en terceira división, encheuse a Rosaleda, batiuse o récord histórico hasta ese momento de recaudación do Deportivo, curiosamente, en Málaga, non? Marcado apetecible aquel. Sí. Non sei se é un momento, por como vai o partido, pero a historia de como marchou Yuki do Deportivo é moi interesante. Empezou a contar Augusto, unha ampliación non estaría mal, porque é unha historia moi especial. Como se foi Yuki ao Valencia? Sí. Non cumpriu o que habíamos acordado. Precisamente no descanso dese partido en Málaga me di, porque estaba allí Becky é o representante de Yuki, e pídeme que lle diga que a cousa está aí parada, porque en xaneiro venzo o contrato con Becky e non lle ten que pagar a comisión. Entre nós non vai haber problema, presidente, el creo en eso, e despois ocurre o que ocurre. Non firma con nós e firma con Valencia. Porque el di que había un acordo verbal e que o Deportivo non cumpriu ese acordo verbal. El sabe que eso non é todo o contrario, se fixemos incluso roda de prensa, e o que non quiso quedarse no Deportivo foi el, o sea, eso non é certo. É máis, un íntimo amigo del participou en ese aspecto para intentar que el non se marchase do Deportivo, falei eu con el, que era amigo meu e amigo del, e non se pudo. Incluso tuvemos algunha reunión xa pagándolle máis do que habíamos acordado.
Bueno, mentre seguía o partido, co Madrid, como ven, repartindo bastante, pero este aquí que o Deportivo non se rendía e ia pasar o seguinte. A raíz dunha semifinal de Copa do Deportivo co Valladolid, co Valladolid. Sí, sí. Aí está Michel, Hierro. Atrás ten que entregar, forzando moito a situación. Atención a Bebeto que vai chegar o segundo gol do Deportivo. Gol! Marcou Bebeto neste despiste de Nando, que deixou prácticamente o balón aos pés de Bebeto, que tivo que correr moito tamén. Sí, sí, sí. No, muy listo, un jugador vivo, un jugador que ve que el portero y el defensa dudaron, muy inteligentemente se adelantó a la acción de ellos. A eso le da un poco la calidad y la categoría de un jugador. No es un jugador que solamente juega con el balón, es un jugador que está viviendo el fútbol, el movimiento del balón, por dónde va el balón. Ese es un premio a vivir un partido. Pois empate a 2 no marcador. Estamos no minuto 20 da segunda metade, así as cousas. O Real Madrid atacando. Zamorano, Michel, Zamorano. Atención que busca a xogada Zamorano. O centro pasado, Prosineski fora. Oportunidade clara para o Real Madrid nesta acción ofensiva e o remate final á dereita da portería del Liaño. No es su fuerte la cabeza. Y ahora Floro arriesga. Retira un defensa. Pasa a Villarroya al lado derecho y sale Alfonso. Sale Alfonso para jugar más arriba y Luis Enrique para que juegue trabajando. Pois entraba o partido na súa reta final, encontro empatado a 2, decía Nando agora mentre escutábamos a narración. Mira que nos dábamos patadas, pois sí, que se deron moitas patadas no partido por parte dos dous, cada un no seu momento. E, bueno, o que víamos no gol de Beto era un auténtico espectáculo. Estábamos a decir, ademais, calzando un 36, non? Decías. Sí, 36-37, más seguro que no. Era un espectáculo, Augusto. Eu non sei se foi, de todos os xogadores que vostede trouxe ao Deportivo, non sei se é o que máis agarimo lembra, o que máis lle gustou. Seguramente o que máis lle entrou a xente, porque era bueno, como son tamén os brasileiros, non? Eso debe ser o escudo, a moita xente lle leva e tal. E despois el era como un neno grande, non? É dicir, a verdade é que era un tío moi agradable, moi cariñoso, estaba sempre gran profesional. Tal. Moi bo profesional en todos os aspectos, non? Cuidábase moito, ás 12 da noite perdía o zapatito, non? Mira que viñeron despois grandísimos xogadores, pero, bueno, quizáis na Coruña en xeral, os que temos xa unha certa idade e nos preguntan, que é Bebeto? Bueno, eu creo que houve moitos a mellor que deron máis rendimento, non? Pero, bueno, é tan difícil o facer unha disección. Eu ando aí con as memorias e teño os 25 da plantilla histórica da miña época no Deportivo. Esas memorias prometen, é increíble, non? É increíble cando pensas en elas, en eses xogadores, moitas veces a ver como faz a selección, non? Sí. O sea, dentro dos 25, non? O que pasa é que iso vería todo despois, non, Moncho? Porque, claro, estamos a falar dunha época tan escura por parte do Deportivo e de repente ver a luz deste xeito que era impensable. Pero unha época oscura... Non a noite de pedra, que se chamaba. Xusto antes é que hubo unha catarsis tremenda. Deportivamente salvouse co gol de Vicente, non sei se a desaparición do Deportivo, pero que desde o punto de vista de sociedade, a catarse foi tremenda, porque nos foi ao fondo, o sea, eran todo dudas sobre o que había na directiva. Non había nada. Sí, non era peor. Non había nin camiseta. Sí, pero eu creo que era peor, porque o que había non gustaba, o que había... Na época de que ia máis xente para os reportes a ver o gol. De que ti participaches activamente naquela campaña, non había nin camisetas. O sea, cando digo non había nin camisetas, é que a verdad, non as había, non? Tiñamos que pagalas como os modestos, tiñamos que ir a comprar as camisetas
para poderlas vestir o domingo seguinte. Nosotros no podíamos dar camisetas. No. Bueno, pero xa é época pero vosa. Esa era de luxo. Sí, pero que tampouco podíamos, en ese Esa é de aspecto. luxo. Estaba moi... Sí, pero Había as únicas que había, que foron os que sacamos as fotos do inicio de temporada, foron de Rafrei. Estás falando de Rafrei, do ano 98, 99. 87, 88, as que quedaron desa, que quedaron dos últimos partidos, pois quedaron, non sei, 15 ou 20 camisetas de Rafrei, acórdome perfectamente, foron as que pero xa moi gastadas, tal. Para o ano seguinte, houve que comprar, creo recordar que utilizamos camisetas Adidas, pero compradas unha por unha, como facía na miña época o Ural, o Español, e todo o fútbol modesto, que tiñas que pagar as camisetas. Sí, porque eu non sei o que pasou, non sei o que sucedeu, que Anxo pasou por ali na asamblea dos salesianos, no verán do 88. É dicir, que aquelo foi o inicio de todo, cando resulta que a catarse fora tan grande, o sea, que o mellor que lle podía pasar ao Deportivo é desaparecer, directamente desaparecer, porque era un desprestigio moi grande, nadie creía no futuro da... Porque, claro, a xente que estuvera, pois non fixera nada para que se Que quedara. foron moitos anos de desgracias. De desgracias, deportivas a máis das outras. Das deportivas con aquel play-off que se xogou co Celta, que estaba para ascender o Deportivo, ascendeu o Celta. Foron 19 anos sin ascender, 19 anos en segunda, un ano en segunda B e un ano en terceira. Sí, pero o descrédito, sobre todo o descrédito de a xente estaba un pouco farta de... bueno, nese ano... É que é moi difícil ascender. É moi complicado. É que ascender é moi difícil. Hai moitos equipos, hoxe mesmo, non? Cantos equipos, cantos anos. As Palmas estamos a falar non solamente dun gran equipo, sino de unha enorme ciudad. E, sin embargo, cantos anos levaba? 12 anos, me parece. E que ademais... Córdoba, xa non digo nada, levaba 40 anos. O que pasa é que se instala unha especie de derrotismo absoluto. Córdoba é moita máis. Pero, de todas formas, había unha cousa que iso é importante, ainda que estamos vendo este partido, que é o inicio das mellores cousas da historia do Deportivo. Si é certo que hai... Porque no ano 87-88, ao final desa temporada no verán, as peñas do Deportivo invitan, fan a cena a fin de temporada en Pastoriza. Invitan a Augusto César Lendoiro, que foi ali de invitado das peñas e saliu presidente, sin sabelo, porque él non sabía que iba a salir presidente, pero todos sabíamos que era o novo presidente do Deportivo da Coruña. Despois houve a asamblea de salesianos, pero claro, todos sabíamos que iba a ser presidente porque viña coa aureola do hockey, dun deporte que nadie sabía nin as normas do hockey, nin as leyes do hockey, nin nada. Na Coruña non estaba acostumbrada a xente a ver a uns con carabullo dándolle unha bola. Entón resulta que ese deporte enchía Riazor... Un momento, Moncho, porque estamos a piques de ver o verdadeiro nacemento do Superdepor. En este momento, en esta jugada entre el medio campo y los delanteros. Es decir, el rebote se vio claramente que había 3 jugadores del Madrid completamente solos. Ahí está Fran, anticipándose, pero rodeado de xogadores contrarios. Bebeto. Fran e Bebeto solamente. Bebeto que fai xogada, atención que vai disparar. ¡Opa! Ai, que asustado foi ese balón. Un home de calidade. Una gran calidad. Una gran calidad. Como se moveu nun palmo de terreo, como meteu a perna dereita como un latigazo, con forza. Porque es un gran jugador, es hábil, es rápido, es técnico, golpea bien el balón, es decir, salvo la cabeza, se ve que es un jugador ganador, que es importantísimo. E tamén Benito Floro aproveita para dar instruccións o seu peculiar abecedario, ese dos asubíos. Tocou Aldana, Nando, Rosineski, Hierro, chegou antes Fran. Se anticipan a todas. Silva, Rivera, Hierro, aí está Nando metendo a perna, Aldana, Fran, atención que lle deixan sitio a Fran, tamén a Bebeto, está Bebeto só, o centro de Bebeto, gol en propia portería, gol de Ricardo Rocha. Acaba de adiantarse o Deportivo
Deportivo 3, pero atención que indica fora de xogo o xuiz de liña. A ver que acontece, porque o xuiz de liña indicou fora de xogo. Tería que ser no centro anterior, en todo caso, porque na xogada o remate de Rocha cara a súa propia porta. Sería el tercer gol de Rocha, pero en propia puerta. Sí, aí temos. Si o que se indica é fora de xogo de Aldana, evidentemente existe o remate de Ricardo Rocha cara a súa propia porta. Parece que vale o gol. Vale o gol porque realmente había posición antirregulamentaria, pero solamente posicional, porque el remate claro de Rocha parece difícil. Parece difícil anular un gol dese tipo. Xa ven que o nacemento do Superdepor chegou con suspense. Estábamos aquí mirando a xogada, pero era fora de xogo, evidentemente. Aldana está en fora de xogo. Hoxe en día non habería discusión, porque Aldana non toca balón, pero daquela, ollo, que se indicaba fora de xogo por moito menos. Non participa na xogada. E cambiaron moitas cousas desde aquela que parece que foi outro día, pero non foi outro día. Ali nesa temporada, no 92-93, só había 2 cambios. Sí, 2 cambios. O dos 3 cambios veu na 94-95, que era 2 cambios ao malo porteiro, e despois na seguinte se viñeron os 3 cambios, sea fora quen fora, non? Pero curiosamente, porque claro, nós vemos este partido e dicemos, pois recordámolo, pero hai moita xente, eu falaba antonte con unha persona que se dedica ao periodismo, e que día que eu, cando foi eso, tiña 2 anos. É increíble. Efectivamente é certo. Hai moita xente que non recorda, o sea, que non recorda ni siquiera o partido. O sea, recorda que yo contaron e tal, pero efectivamente o tempo pasaron 23 anos. Como hai xente que ve un partido bello e cando se cede o balón ao porteiro, que o colle o porteiro e di como non se pita a falta, pois antes podías ceder o porteiro, o balón. Pero decíamos antes o do paso polo hockey, porque hai que recordar que na Coruña estiveron os mellores xogadores de hockey, da historia do hockey de sempre, é dicir, Cristiano, o portugués, Agüero, o argentino, Daniel, Martinazo e tal. A Coruña viña de vivir algo moi sorprendente, que foi o boom do hockey, que xa iso non se volviu a repetir nunca máis. Por iso estábamos un pouco acostumbrados a ver cousas grandes, non? Que non tiñan moito que ver co fútbol, porque o hockey non era tanto de masas. Pero, de todas formas, o hockey enchía pabellóns de deportes. De feito, Moncho, naqueles anos, ia máis xente a ver o Liceo, ao Pazos Deportes, que o estadio do Deportivo. Un partido do Liceo dos Bos levaba preto dos 5.000, 6.000. Bueno, claro, porque se metían aquelas bancadas detrás e tal, enchíase tamén como podía a xente chegar. Sí, chegábamos prácticamente aos 10.000, un partido contra o Barça, un partido co Porto de final de Copa de Europa ou algo por estilo, efectivamente, non? Aí está Musti Mújica, el gran futbolista que estivo no Deportivo pois esas temporadas que despois, como dicía antes Moncho, pois non tivo sorte na vida e acabou, bueno, pois falecendo despois dese gravísimo accidente. Estivo varias temporadas naquel Deportivo, e sendo tamén un xogador importante, porque como antes dicía Nando, ao final non é un once inicial, é un cadro de xogadores, é un plantel, o que acaba facendo grandes moito, sobre todo no ascenso. Exactamente. Había sido un home, era cando me chamaban a mí Lendakari, porque era o presidente de todos os vascos. De todos os vascos. Había un montón de vascos no ascenso do Deportivo do ano 91, había moitísimos vascos, empezando por Pello Uralde. Espiazo Uralde. Sí, pero bueno, Pello era como un pouco estandarte de todos, pero efectivamente os históricos eran Chuchi Van Basten, era Espiazo, era... Bueno, Chuchi xa non estaba, Chuchi xa non estaba, estaba no Valladolid. Chuchi que precisamente ali tiñas un pequeno tal, o do golpe de Ramón non foi hierro, foi non, de Ramón o lateral esquerdo noso foi Patrick, creo que recordar. Patrick, que lle decía ao árbitro de Infasto, recordo para nós, Soriano Ladré, que decirlo. Me preguntaba ao terminar o partido, el rasguño del chico, como está? El rasguño tiña 25 puntos, unha cousa escandalosa.
Aos 5 ou 7 minutos de partido foi aquelo foi un robo de É que para os que non se lembren, o Deportivo estivo a nada de xogar unha final de Copa xogando na segunda división. Que era algo dificilísimo, por non decir case imposible. Non, é seguro equipo da Recopa de Europa, porque o Madrid xa había gañado a Liga, e xogábamos contra o Madrid. Ao final era foi a temporada que xogou, creo, o Madrid contra o Castilla, non? No, contra o Valladolid. Madrid-Valladolid, efectivamente. A semifinal foi Madrid Atlético de Madrid. Despois o Valladolid chegou bastante longe na Recopa. Na Recopa, que a Recopa era unha competición. Había deixado, me acordo, o primeiro equipo, ademais, era chipriota, me acordo ben daquel tempo, pero dicía, estos tamén lle hubiésemos ganado nós. Mira, en medio de tanta patada, de tantas entradas, ao final expulsado o Recarte para eses últimos minutos. Últimos segundos, sí, os últimos minutos. Sí, porque mira, era minuto 83, hubo que sufrir, Sí. Pero claro, a Madrid zafarrancho de combate. Nas condicións que tamén chegaba. os últimos minutos do centenariazo, non? Que estaba todo moi ben con o 0-2, tivemos ali un falliño, e os últimos minutos do centenariazo É que conseguir cosas en sufrimento é moi difícil. É imposible, sobre todo por pequenos. Pois aí continuamos a ver o que foron eses últimos minutos, con todos multiplicándose xa, imagino, nesas labores xa coa expulsión de Recarte, e temendo sempre por un posible empate do Madrid, pero xa estaba claro que este Deportivo, por si non quedara claro nas xornadas anteriores, estaba para cousas moi serias, moi serias. E xa fixera pouco despois, aos 15 días, lle gañamos o Barça 1-0 aquí tamén. Sí. A mágoa foi ao seguinte partido, que foi en Tenerife, un arbitraxe que provocou a derrota do Deportivo. O partido anterior a este, o partido seguinte a este, que foi terrible, porque me acordo que expulsan por primeira vez, me parece a Bebeto, pero por Redondo, o volve tolo. E os 12 ou 15 minutos, nada máis empezar o partido, o expulsan el, e pouco despois tamén expulsan a Yuki. Ese partido foi Rubio Valdivieso, o árbitro, unha xornada despois desta. Foi a primeira derrota daquel Deportivo. Non me acordo. Sí, bueno, eu non me acordaba, mirei o dato, porque foi a primeira, e vin que había expulsións moi cedo, Nando, non sei se te lembras daquelo, e claro, ese partido quedou moi condicionado. Sí, nos quedamos moi pronto con... Sí. Pero bueno... Dous homes importantes, non? Bueno, todos importantes, pero de feito un dianteiro, e sobre todo se vas perdendo, pois... Claro, non sei se daquela incluso podíais pensar, claro, Deportivo líder, non sei se nos van deixar moito, despois de ver aquel. Hai que tener en conta tamén que o Tenerife dos grandes Tiña moi bo equipo, tiña moi bo equipo. Moi bo equipo. Era un pouco... En aquela época o Tenerife e o Deportivo levaban unha vida un pouco parecida. Eu tiña tamén moita amistad con Javier Pérez, que precisamente lle van a facer agora un homenaxe que queren que vaya, porque eu tiña moita amistade con... Foron moitos anos de presidente. Sí, é moi bo presidente. Pois... A diferencia do Tenerife... Non sei, Nando, se como xogador, non te deixo despois, o que te preguntaba eso, non sei se ao longo da temporada percibichedes algo nas arbitraxes que como que o Deportivo molestaba un pouco arriba ou non? Digo, creo lembrar o partido do Camp Nou cun gol, unha falta Recarte moi clara, non sei, circunstancias puntuais. Yo creo que cuando estás en el campo no piensas en esas cosas, ¿no? Luego a lo mejor ves algún detalle que te puede molestar. Pero yo creo que el problema es que en esa época los árbitros no te dejaban tanto como hoy en día, que puedes intentar dialogar con él. Antes ya incluso no te dejaban ni que les miraran, ¿no? Exceptuando 2 o 3 árbitros que yo pues siempre tuve buen feeling con ellos, como fue el caso de Ramos Marcos y de Andújar Oliver, que bueno, que diciéndole las cosas bien, pues te lo permitían. Yo creo que antiguamente en ese aspecto hubo algún arbitraje, pues claro, que a lo mejor puedes pensar, pero yo creo que en ese momento no piensas en esas cosas. Imos ver o final do partido. Martín Navarrete foi o do Camp Nou, efectivamente, sí, señor. Boa memoria del Lendoiro. Bueno, imos ver como terminaba este encontro, pois iso, co Deportivo aguantando, con esa vantaxe mínima de 3-2, despois de remontar ese 0-2, e, ollo, quinta xornada de Liga, viña de 4 triunfos consecutivos, este sería o quinto para un equipo que ata este momento da súa historia, pois hasta esta temporada, apenas saboreaba esas mieles do liderado. Pero aquí chegaba ese nacemento do Superdepor. Estamos a piques de que termine o partido. Llamarle la atención a Arsenio ahora, cuando está todo el partido de pie.
Aí está Nando. Villarroya controla ou corta cando menos. Michel. Zamorano. Atención a Prosineski que busca o desmarque. Vai chegar al Bistegui. Logrou dominar a situación Mújica. E agora patada cara adiante. 49 minutos e medio. Tocou Mauro Silva. Sigue o partido no minuto 50. Aí está Lasa centrando. Zamorano saltando, pero non chegou máis que a peinar o balón. Nando, o árbitro que a verdade é que nos está estropeando a programación. Agora non, agora rematou o partido. 50 minutos durou a segunda metade. Deportivo 3, Real Madrid 2. Ver para creer, porque un partido que parecía que tiña gañado o Real Madrid pasou, sin embargo, a dominio deportivista. Rápidamente, Óscar Benito, hai que buscar protagonistas. Estamos co gran protagonista do partido, Bebeto, hoxe a consagración por tu parte. Rapaz, eu acho que tudo é o trabalho, né? A gente vem trabalhando bastante. Eu a cada partida venho subindo de produção, já fico entrosando com os companheiros, né? E é isso aí, rapaz. Eu acho que futebol é isso. É humildade, é determinação, é aplicação. E hoje o Deportivo foi isso tudo, né? De todos os xeitos, que difícil é remontar 2 goles ao Real Madrid. É difícil. Mas eu sabia que não era impossível. E graças a Deus, vamos continuar assim, porque é bom lembrar que não ganhamos nada. Tem muita coisa pela frente ainda. A gente entende a euforia por parte da torcida, mas nós, jogadores, temos que conscientizar que é difícil. Vamos trabalhar, continuar trabalhando com humildade para a gente chegar lá. Gracias, enhoraboa, Bebeto. Nada. Vou engadir unha das claves das que falaba antes Nando dese vestiario. Aquela temporada que eu traballei co Deportivo, un seguimento o equipo coruñés neste caso, todos os componentes daquele equipo eran absolutamente accesibles continuamente para os xornalistas. Non sei se Moncho ten aquela lembranza. Sí. Bebeto, Mauro Silva, bueno, Nando porque está aquí, pero todos os xogadores parecían unha piña entre eles, pero tamén unha piña cos afeccionados e cos xornalistas. Por lo menos, lo que eu lembro daquela temporada. Non sei se estás de acordo. Sí, claro que estou de acordo. Eu creo que todos sabíamos que estábamos construindo todos algo grande, ¿no? Entón, evidentemente, basado nos éxitos do equipo. Entón, creo que en certa medida todos poñíamos o mellor de cada un para que eso fose arriba. E hai unha cousa que antes falábades, que visto coa perspectiva do tempo é diferente, porque eu me recordo que cando acabamos terceiros a Liga, eu estaba moito máis que satisfeito, porque se me parecía que era claro, agora decía Augusto, eu creo que podemos facer algo máis, incluso na seguinte, evidentemente na seguinte debíamos ser campeóns de Liga, non? Pero eu daquela non o vía así. Eu daquela vía que ser terceiro era un exitazo, era algo superior, non? Entonces, claro, a perspectiva do tempo... Non eras terceiro, e demais, como son agora, por exemplo, o terceiro normalmente está a 12, 15, 20 puntos. Non, ali estabas hasta o último momento prácticamente, estabas a intentar chegar ao título, non? E despois hai outra cousa que era moi importante, que o Deportivo foi, Nunca se celebrou na Coruña, eso é unha das cousas que eu sempre lembro e que me dá moita pena, que nunca se celebrou os éxitos do Deportivo salvo os títulos, é dicir, e nin siquiera agora cando o Pero mira, neste caso sí, Augusto. Neste caso celebraban... Bueno, a victoria dese partido, sí. Neste partido, concretamente. É que estamos iniciando, claro, unha tampada, como decía antes Moncho, todo o mundo, non solamente de Pero sí que é verdad que despois España, parecía como que parecía pouco. Chegaban aquí, pero que pasou aquí? Exactamente. E chegaban do L'Equipe, chegaban os italianos esportivos todos, chegaban os portugueses, chegaba todo o mundo, chegaban os portugueses, os japoneses, efectivamente. Un señor enviado especial dunha revista de 600.000 exemplares de tirada. Non era como podemos falar agora, por exemplo, o Eibar coyunturalmente líder, non sei que, non, é que eran xa 5, 6, 7, 8, 10 jornadas e o Deportivo estaba ali. Foi un auténtico fenómeno, evidentemente. E aínda encima, claro, con xogadores que todo o mundo pensaba que en calquer momento
podían ser como despois foron campeóns do mundo, non? É E que outros houve non un foron momento- porque non lle deron a mellor oportunidade, pero Houve un momento estaban que aí. creo que todos así o decían, ¿no? Que o Deportivo era o segundo equipo de todos os españoles. Sí, é certo. É certo. Eso é certo. Hoxe todavía eso síntese por España adiante. Eu de todos os sitios onde vou se acorda moito do Liceo tamén. Claro, Parece mentira, pero do Liceo de hockey a patins moita xente a que se acorda por Porque tamén foi un por fenómeno España adiante. inexplicable, Claro, evidentemente. porque non volveu a ocurrir unha cousa similar. Despois, algo parecido, pero xa a outro nivel foi o club de balonmano de Ciudad Real. Sí, cousas así que son realmente extrañas. O Ciudad Real que era un Atlético de Madrid, realmente. Sí, exactamente. Entonces era o Atlético, estaba detrás Claro. o Atlético de Madrid. Estamos chegando... Non era exactamente igual. Estamos na dimensión do deportivo de 12, 14, 15 anos que durou. Estamos chegando ao final deste enxogo histórico. A verdade é que foi un auténtico placer lembrar ese partido. E, home, antes de terminar, rapidamente. O que primeiro se vos veña á cabeza, tantos anos despois, do que supuxo aquelo e do que queda. Hombre, vamos a ver, vivilo para min supuxo profesionalmente, por suposto que foi para min o mellor que me puido suceder do punto de vista profesional. Teño que agradecerlo ao deporte, teño que agradecerlo ao deportivo, teño que agradecerlo ao fútbol, non? É dicir, estar nese momento histórico. Isto, por suposto. Vivir eso foi algo increíble. Sospeito que non imos vivir nunca máis, e sobre todo desa forma, porque as cousas a primeira vez sempre son extraordinarias. Esta, se vive outra vez, que dudo, xa non sería a primeira. Por lo tanto, creo que tivemos unha suerte enorme, todos, en estar nese momento histórico. E darlle as gracias a que non fixo posible, evidentemente, que foron os directivos e os xogadores, eso é así. E a afición, porque a afición do Deportivo, efectivamente, tamén marcou unha época que soubo estar o nivelazo do equipo. Así o viviu Moncho desde o xornalismo, tamén Durán. Pois mira, eu falabas diso, eu recordo, se me falas dun partido que eu disfrutara, que eu recorde narrando, porque narrando sempre estás noutra perspectiva, non podes gozar das cousas concretas, pero naquel partido disfrutei foi o Deportivo Albor, que foi na UEFA, creo que foron 5-0 con Bebeto. Sí, remontada, claro. Que perdera o primeiro partido deportivo. Eu recordo ese partido cunha satisfacción extraordinaria. Contalo para a Televisión de Galicia, se me falan dun partido, digo ese partido conteino ben, porque o Deportivo xogou ben. Entonces eu conteino moi ben. E se o contei mal, Pues hubo otro partido más importante y más intenso como fue contra el Rosenborg. Tamén. Sí, tamén. Que foi Que habíamos perdido 1-0 allí. Con prórroga. Ese foi con Aquí prórroga. ganamos 1-0 Ah, es verdad, con y nos prórroga. marcan, con nada más prórroga. empezar la prórroga, el 1-1. Tenemos que marcar 2 goles. Bueno, pero recordo, igual me quedan os goles de Bebeto presente naquele partido, pero sí, Albor, o Milán, aquel partido contra o Milán. Era Ancelotti, non? Ademais, Unha pregunta para terminar, Augusto. Volveremos ver algo, non digo igual, parecido? O Gallano non é fácil, pero bueno, igual que non era fácil, ni nadie sospeitaba que pudiéramos estar donde estuvemos durante tantos anos, non? Eu estou convencido de que, bueno, as cousas poden cambiar para ben e que podamos disfrutalo todos, que iso é o importante. Pues moitas gracias a todos pola vosa presencia, tamén a todos vostedes que estiveches aí, pois, vendo este programa, este enxogo histórico, neste caso, con nacemento do Superdepor. Grazas.